Bueno, empezamos, cando queiran. Bos días e gracias por acudir esta... Creo que un dato importante é saber que das 47 solicitudes presentadas, as 47, todas foron presentadas o mesmo día. A pesar de pertencer a lugares moi diferentes, se supón que con obxectos diferentes todas foron presentadas o mesmo día. O señor Pablo García dirá que isto é unha simple coincidencia, pero ao Partido Popular de Galicia lle parece unha coincidencia moi significativa. Igual que creemos que é unha coincidencia moi significativa que teñan todas números correlativos de rexistro de entrada. En teoría, do 31.631 ao 31.645, 14 delas, e do 31.895 ao 31.909 os restantes, es decir, números correlativos á práctica totalidade delas. Que quere decir isto? Que, evidentemente, isto está feito en bloque, isto está feito dun xeito centralizado e isto está feito posiblemente no marco dunha trama e no marco de unha organización que, insisto, a que está en sede judicial, o responsable desa asociación, o único que polo de agora tivo que respostar en sede judicial, apuntou o nome de Pablo García como responsable desta organización e deste mecanismo. Mesma data, mesmos números de rexistro de entrada, cada vez máis coincidencias que hai que empezar a pensar que son algo máis que coincidencias e que, dende logo, debilitan cada vez máis os argumentos de que pretende defenderse dicindo simplemente que son coincidencias e que vai plantexar unha querella, en fin, volvo a apuntar, rexistros de entrada, mesmo día, memorias idénticas, e se pode acreditar perfectamente que son as memorias prácticamente idénticas en moitos parágrafos, cando se están referindo a concellos e actividades completamente diferentes e tan distantes como poden ser Carballo, Viana do Bolo, Silleda, Lugo, Ourense, todas presentadas o mesmo día, correlativo aos rexistros de entrada e memorias prácticamente idénticas. Os resumos son 28 asociacións fundadas por 44 cargos vinculados directamente ao Partido Socialista ou organizacións afíns, contrataron a 47 persoas solo no ano 2006 por valor de 645.000 euros a través de solicitudes presentadas o mesmo día, probablemente rechazadas pola mesma persoa. Eso o que imos comprobar. Imos comprobar tamén as sinaturas desas solicitudes, quen as fixo, todo eso que vai acreditar agora un perito calígrafo, e todo eso é o que ten que facer, entendemos, un partido responsable, actuar con probas, actuar con documentos, mostrar a súa opinión pública, alá os presuntos responsables se o seu único mecanismo de defensa, o seu único argumento é dicir que todos son puras coincidencias, esperar o que vai saindo e amenazar simplemente con querellas. Eu lles aconsellaría que se o que teñen previsto é poñer unha querella, que na querella, no corpo da querella, expliquen tamén como pode ser que se den estas curiosísimas e, no meu entender, dificilmente explicables, ou máis ben inexplicables, coincidencias.